Estes días estáse a executar o asfaltado do vial que atravesa o núcleo dos Muiños, na parroquia de Oleiros. A actuación cun orzamento de preto dos 70.000 euros ven a satisfacer unha bella demanda da veciñanza polo mal estado que presentaba a estrada debido ás obras de instalación da rede de saneamento que se acometeron na zona e que afectaron negativamente o vial. Nos últimos anos, nesta parroquia, pois unha das principais demandas que había era a pavimentación deste lugar dos Muiños, porque a estrada presentaba pois moitísimas fochancas que tamén provocaban pois danos nos vehículos e incluso se facía fincapé por parte de algunha veciña que os sumidoiros estaban tapados e que non recollían todas as augas pluviais. Por tanto, dende o Goberno Municipal quixemos atender esta demanda cun investimento de máis de 67.000 euros nos que se vai a pavimentar toda a estrada e demais se van a subir os sumidoiros e abrir para que poidan canalizarse ben todas as augas. As pavimentacións son algo moi demandadas polos veciños, así como os outros servicios básicos, e son actuacións nas que temos que priorizar nas líneas de traballo e así o estamos facendo con esa redacción de proxectos e con esa inclusión de outra pavimentación tamén daqui do núcleo dos Muiños, de outra estrada que está en moi mal estado, que próximamente tamén se acometerá, así como estender dentro do que é este propio núcleo de vivendas a rede de saneamento a todas aquelas que non o teñen. O alcalde fixo referencia tamén a outros investimentos levados a cabo nos últimos anos nesta parroquia, que supuxeron tamén melloras importantes de servizos, como é o caso da mellora da accesibilidade ao saneamento no lugar da Gándara. Esta é unha obra que se suma a outras que xa temos feito, como por exemplo o saneamento e a accesibilidade na Gándara, na estrada xeral, unha actuación de 100.000 euros que fixemos o último ano, que permitiu mellorar a accesibilidade universal na parroquia de Oleiros, mellorar a seguridade para os peóns ao construir unha estrada completamente accesible, pero tamén reforzar os servizos públicos básicos dos que desfruta a poboación, como é o servizo de saneamento. Segundo el, está pendente tamén a cometer diversas melloras no campo de fútbol, coa mellora dos vestiarios e o cambio do alumeado. E ademais diso, pois temos comprometidas neste momento obras por máis de 160.000 euros ligadas ao ámbito deportivo neste caso, como por exemplo pode ser a renovación da iluminación LED do campo de fútbol cun investimento de máis de 15.000 euros e ademais a renovación dos vestiarios que están moi deteriorados do campo de fútbol cun investimento de máis de 150.000 euros.